Sar, Sarela e os monstros de Compostela están revolucionados. O artista que pintou un cabalo azul veu na horta de Simón a vaca que puxo un ovo. Había que avisar a Carabuñas, porque a vaca era súa e levaba días en busca dela. Cocorico e a galiña roxa foron á casa da mosca chosca a chamalo. Carabuñas correu a buscar a súa vaca e foi un feliz encontro. Todos contentos. Mailuz, avestruz e orellas de bolboreta chegaron apuradas e preguntaron: "Donde está o poliño de Rosalía?" E volta a empezar a buscar, non tiveron nin 5 minutos de paz.